A Escola Superior de Arte Dramática de Galiza é a primeira vez na súa historia desde a súa fundación en setembro de 2005 que está en folga. Estaba nun momento de crecemento. Estánlle botando freo. Mais vacantes e menos despacés. Temos as mesmas obrigas que os universitarios, pero non temos ningún dos seus dereitos. Temos 800 euros menos nas nosas becas. Non temos acceso a tarxeta de bus de universitarios. Busquen de profesores. Debemos seguir facendo a función da crítica, a función do bufón. Estamos para crear determinadas condicións para que non simplemente as nosas condicións de estudo, as nosas condicións de como desenvolver a nosa vida profesional, senón para intentar que as condicións nas que nos desenvolvemos como cidadáns do mundo sexan diferentes e sexan mellores. A Escola Superior precisa de rigor. Estamos falando de como mínimo, cando menos, 3 profesores máis para ESAF. É a responsabilidade e a obriga da xefatura territorial atender as demandas do profesorado de ESAF. Escoitemos docentes. Como imos lograr unha profesión digna se xa dende os estudos non nos respetan? Se xa dende os estudos cortan os presupostos, cortan os profesores. Si nos empezan a recortar profesorado, esta escola transformase nunha escola de segundas no ranking das escolas de arte dramático do Estado español. Espero que a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria asuma a súa responsabilidade porque ten competencias e arranxe este desequilibrio. Non os recortes na ESAD de Galiza.